presentes na Cámara 71, votos afirmativos 32, votos en contra 39, más o voto delegado, queda rexeitada esta iniciativa. Unha boa percepción de o que significa a innovación. A innovación. Perdone, conselleiro, conselleiro, para un momento. Teño que decirles que abandonen a tribuna de invitados. Así respostaban os traballadores de Tesolar ao PP, que votaba este mércores 11 de setembro contra unha iniciativa parlamentar que pretendía implicar a Xunta na viabilidade da empresa. A proposta, realizada polo BNG, pedía que o goberno galego apoiase a permanencia dunha industria solar punteira en Ourense. A Xunta ten que facer valer a súa condición de acreedor, señor Rueda, para que aí se sigan fabricando paneis solares e para que aí siga habendo 170 traballadores e traballadoras, mozos formados con futuro que poidan seguir traballando. No entanto, o presidente Feijóo ausentábase durante a leitura da proposta, mentre o seu conselleiro de Economía descalificaba a iniciativa como intervencionista. A Xunta non pode sustituir en ningún caso a xestión empresarial, nin tampouco pode nacionalizar as empresas coas que non concordamos coas súas decisións. Este tipo de política, señoría, é un estilo máis propio de outras latitudes, como ben vostede coñece. Que ten que facer? Estar de brazos cruzados, opoñerse ao fronte e tirar para diante. No exterior da Cámara, os seus compañeiros e compañeiras reivindicaban a continuidade da fábrica. Pareceume moi mal que se levantara Feijóo, o conselleiro, cando empezou a falar Teresa do tema. Parece unha falta de respeto, por menos aos traballadores que estábamos ali, máis a ela que está metida encerrada conosco ali. Desde a súa construción, hai agora 5 anos, Tesolar recibiu numerosas subvencións públicas, aplicando este ano un ERE que atinxiu 170 empregados e empregadas coa complicidade de UGT e Comisións Obreiras. É vergonzosa a actuación destes dous sindicatos españoles. Está a defender en estes momentos máis os intereses da empresa que dos traballadores, non? Porque a UGT e Comisións Obreras parece que nos queren dividir, separar e que marchemos da fábrica sin nada. Aí realmente que nos está axudando é a CIGA e a CUT. Son os que están metidos de cheo, os dous no peche conosco. Os outros realmente creo que foi máis fera división que non a axudarnos ao peche. Daquela, o colectivo contou co respaldo da CIGA para iniciar un peche nas instalacións que dura xa 2 meses e que evitase o desmantelamento da planta, proceso que mesmo motivou unha denuncia judicial da empresa por suposta ocupación ilegal das instalacións. A dinámica do peche, bueno, foi dura e tal, pero bueno, según vai progresando os días, vámonos equipando con máis cousas, nevera, microondas, dixo todo, facendo quendas para quedar. A sospeita do cadro de persoal é que se pretende trasladar a maquinaria a outro país, mesmo descartando calquera oferta de compra da factoría. De quen quere desmantelar a propia Isulus e levar a fábrica para evidentemente para o terceiro mundo. Estamos pensando que o primeiro proxecto que ten é Sudáfrica, pois o amigo probablemente Marruecos, norte de África, por aí vai a ir o tema. A Xunta, penso que tenga protestar suficiente para dar un vientazo na mesa e dicirlle no, hai que ir en un goberno autonómico e hai que mando eu e hai que ir por este lado. Mentre tanto, continuarán co peche para evitar a liquidación, enfrontados ás pretensións da multinacional Isolux, que continúa a ter importantes beneficios, e coa falta de apoio da Xunta, que co seu voto colabora na destrución do noso tecido productivo. Nós temos que seguir ofertando o noso apoio como federación e o noso apoio como CIGA ao colectivo de traballadores que siguen pechados no centro de traballo. En esa loita continuaremos hasta que a empresa volva a retomar a súa actividade.